Saudos, ¿cómo están? Segundo Pérez será investido mañá como novo deán da Catedral de Santiago e hoxe quixo manter un primeiro encontro cos medios de comunicación. O sucesor de José María Díaz agradeceu o apoio do Cabido, fixo un chamamento aos composteláns para que sintan a Basílica como algo seu e adiantou algunhas das súas liñas de traballo. En canto ás súas competencias, Segundo Pérez considerou moi acaída a reforma da organización administrativa da Catedral impulsada tras o roubo do Códice Calixtino, que prácticamente deixou de deán nun cargo simbólico. Un día antes da súa investidura como novo deán da Catedral, Segundo Pérez quixo adiantar hoxe algunhas das súas liñas de traballo para este ano. Foi nunha rolda de prensa na que lle expresou o seu agradecemento ao seu antecesor no cargo José María Díaz e a todos os membros do Cabido que o elixiron para un posto que di afronta como unha gran responsabilidade e iso que recoñece a reforma administrativa levada a cabo na Catedral despois do roubo do Códice Calixtino baleirou de competencias ao cargo de deán, algo que para Segundo Pérez é moi acaído. Iso asúmese nunha administración general da Catedral que eu valoro moi positivamente porque cando se falamos disto, e se falou no Cabildo, digo, bueno, eu desde logo hai que poñer unha persona que entenda, porque eu, desto das economías, e como a min, pois os demais, dado que este é complexo, e entonces hai que actualizalo, no modo de elevalo, no, todas os documentos que hai que fazer hoxe para a administración, etc. E penso que ese, por eso eu creo que non é o meu nomeamento, o meu nomeamento é un máis dentro desa, pero eu penso que a reforma que se iniciou a raíz de todos estes acontecementos, eu penso que foi, está moi ben pensada, está moi ben levada. Aínda así, Segundo Pérez lembra que o deán nunca tivo especiais competencias no ámbito da administración económica da Catedral, unha basílica que, insistiu, o tamén coengo arquiveiro, deben sentir como súa todos os composteláns. Porque son unha parte fundamental da faciana humana que representa este centro de peregrinación e, ao mesmo tempo, o lugar apostólico forma parte do ser persoal e colectivo dos composteláns. Por isto teñen que sentir a Catedral como algo seu, axudándonos a recuperar o ser e a imaxe deste gran espazo de vida, peregrinación e convivencia. En canto ás súas liñas de traballo para este ano, Segundo Pérez adiantou que se están preparando unha serie de actividades para conmemorar o aniversario do descubrimento da tumba do Apóstolo, entre elas unha gran exposición no Pazo de Xelmírez. Outra das prioridades será avanzar no plan director da Catedral e, en concreto, na restauración das torres da Basílica para logo actuar no interior do Pórtico da Gloria. Ao mesmo tempo, estás a traballar no plan director da Catedral. E así, ben axiña dará comenzo a restauración das dúas torres da fachada oeste da Catedral para poder intervir no Pórtico da Gloria. Neste sentido, estamos abertos á colaboración coas institucións públicas e outras asociacións que traballan ao servicio do feito xacobeo. Aínda que non hai datas fixas, a Fundación Catedral espera que as obras arranquen no primeiro semestre deste ano. O xerente da entidade explicou que está pendente de concretarse o financiamento coas administracións implicadas e amosou o seu desexo de que se solucione entre este mes e o que ven. Daniel Lorenzo indicou que o proxecto está xa en mans da Dirección Xeral de Patrimonio, que está recabando a última información ao respecto. O que xa está comprometido, dixo, é o financiamento do Plan Director para 2014. E mentres, no Pazo de Raxoi seguese falando de asuntos vinculados coa Operación Pokémon e de relación do Concello ca empresa Sermasa. O alcalde pediu esta mesma mañá un informe da Secretaría sobre a situación actual de todos os contratos existentes entre o Concello e a filial de Vendex. Esta petición súmase a que se fixera o pasado martes sobre os impagos a esta firma na prórroga da concesión da limpeza e conserxería dos colexios públicos de Santiago, denunciado, como saben, polo BNG. No documento feito público polo Departamento de Comunicación do Concello, explícase que Ángel Currás pediulle ademais ao secretario, que está de vacacións ata o día 22, outro informe sobre se produciu algunha alteración ou falsificación do expediente deste contrato con Sermasa. O obxectivo do alcalde é, segundo explicou a concelleira María Pardo, desmentir de xeito oficial as informacións aparecidas onte que falaban de presións á concelleira de Educación, Rebeca Domínguez, para que asinara un documento falseado polo funcionario responsable deste departamento e tamén imputado na Pokémon, Xosé Manuel Rodríguez. Creo que es que se dá por mala e lo que quere es que haya un informe jurídico que diga que es mala e que non sean las palabras, las maledicencias ou los dimes y diretes, sino con seguridad jurídica que esto no es así. El señor secretario está de vacaciones hasta el día 22
Imagino que en cuanto se reincorpore, el interventor sé que está trabajando en eso y en todas sus otras obligaciones y emitirán el informe, por supuesto. E despois da declaración do alcalde e o mantemento da súa imputación, o BNG volveu pedir a dimisión de Ángel Currás. Os nacionalistas entenden que a saída do rexedor do Concello minimizaría o dano que toda esta polémica está a producir na cidade en xeral e na institución en particular. O voceiro do Bloque, Rubén Cela, cree que os problemas do goberno local son dignos dunha telenovela venezolana. O voceiro do BNG cree que Ángel Currás perdeu onte unha segunda oportunidade para minimizar o dano que a Operación Pokémon está a causar na imaxe de Santiago. Rubén Cela entende que o alcalde debería dimitir para desvincular a súa defensa da xestión municipal e non agravar a situación de descontrol que di vive a día de hoxe o goberno local. O concelleiro do Bloque entende que o feito de que o rexedor siga imputado demostra que algunha irregularidade se cometeu e compara a situación cunha telenovela venezolá. Nos creemos que todos estes problemas do Partido Popular empezan a coller tintes casi de telenovela venezolana. O único que sabemos é que todos eses problemas o Partido Popular está ellos a trasladar no día a día os veciños e as veciñas de Santiago. E eu quero lembrarles, os señores e señoras do Partido Popular, que están no goberno da capital de Galiza, non están no recreo de ningún patio de colexio. E se algo nos ten evidenciado todo este proceso, é que aquí todo o mundo intenta escurrir o bulto. Cela recoñece que en algún momento pensou que se do alcalde non saía a dimitir o seu partido invitaría a facelo. En todo caso, o voceiro do Bloque cree que a saída de Currás do Concello sería unha medida necesaria, pero non suficiente para sanear o goberno local. Os nacionalistas, por certo, non apoian a convocatoria de manifestación promovida por Cidadáns Anónimos para o vindeiro domingo para reclamar a disolución da Corporación Municipal. O concelleiro do Bloque di comprender a preocupación dos veciños, pero entende que deben pagar os que cometeron irregularidades e non todos os edís. Pois o dito hoxe por Rubén Cela recibiu resposta rápida por parte de María Pardo. A concelleira do PP criticou a dobre vara de medir do voceiro nacionalista porque dixo no seu partido nunca se pediu a dimisión de Xosé Sánchez Bugallo cando no pasado tamén estivo imputado. Rubén Cela non pedía a dimisión de Bugallo cando estaba imputado. Él seguía pisando moqueta, él non, bueno, sus compañeros. Pero el BNG non pedía a dimisión de Bugallo e gobernou con él. Entonces, por favor, yo le pido que hagan una normativa de buenas prácticas en su partido, porque depende de la cuota de poder que pueda ganar o no, pues mantiene unos criterios o otros. E o PSOE non lle dá credibilidade ninguna ao avance da auditoría ofrecida onte pola concelleira accidental de Facenda María Pardo. O voceiro dos socialistas cree que os datos ofrecidos pola edil foron parte dunha cerimonia de confusión para despistar a atención do realmente importante, a declaración xudicial do alcalde. Francisco Reyes quere que sexa o interventor municipal quen dea oficialidade as conclusións sobre o diagnóstico das arcas municipais. O PSOE vende pedir por escrito unha copia da auditoría realizada ás arcas municipais e da que a concelleira en funcións de Facenda, María Pardo, ofreceu onte un pequeno avance. Como lles contamos, as conclusións adiantadas pola edil deixaban en mal lugar a xestión do anterior goberno. Unhas explicacións que pon en dúbida Francisco Reyes por non teren validez xurídica. Non nos consta nin que entregarase ese informe por rexistro, é dicir, que se tivera rexistrado oficialmente, nin nos consta que dispoña da conformidade do interventor. O estudio desta natureza, se non conta que a conformidade do interventor, non ten validez e, polo tanto, é cuestionable. Reyes cree que este avance da auditoría responde a unha cerimonia de confusión orquestada polo PP para desviar a atención da noticia do día, a declaración xudicial do alcalde. O voceiro do PSOE volveu insistir na necesidade de celebrar un pleno extraordinario no que Currás explique todo o que está a acontecer no goberno local. O edil socialista lamenta que varios concelleiros populares continúen falando dun executivo unido, cando a voceira do grupo, Paula Prado, rematou as súas vacacións o pasado día 11 e non apareceu no concello ata hoxe.
O vindeiro xoves no pleno ordinario da Corporación quedará aprobada definitivamente a modificación do Plan Especial de Protección do Patrimonio Construído de Interese Cultural. Este cambio abre a porta para introducir melloras no ámbito das casas de Ramírez, ca instalación de ascensores e a ordenación da zona. Xa só queda un último paso para que as casas de Ramírez poidan someterse a un bo lavado de cara, e que no pleno ordinario do vindeiro xoves vais a aprobar definitivamente a modificación do Plan Especial de Protección do Patrimonio Construído de Interese Cultural. O cambio, que entrará en vigor en febreiro, permitirá, por unha banda, máis flexibilidade nos comercios da zona que ata agora non podían realizar modificacións. Outra das grandes vantaxes será que os bloques de vivendas poidan instalar ascensores. Regular de una forma coherente la instalación de ascensores. Sabéis que ha habido una política activa desde este departamento en cuanto a la instalación de ascensores en diferentes lugares de Santiago que más lo necesitaban, sobre todo en estas viviendas sociales que carecen todas de ascensores, y uno de estos sitios es las casas de Ramírez, en las cuales pues, nos hemos preocupado de contactar con los vecinos, tener una reunión con todos ellos y hablarles de las diferentes ayudas, ya que no era un ARI, que existían desde los otros administraciones, y en este sentido pues creo que son 3 o 4 los que les hemos ayudado a tramitar. Por certo, que o Departamento de Urbanismo está a realizar un estudo de detalle para concretar os criterios estéticos que deberán cumprir os bloques de vivendas e comercios neste ámbito. Por exemplo, a intención do Concello é limitar a utilización de escaparates ou establecer condicións sobre a rotulación e toldos. Deste xeito, di María Pardo, non se altera a uniformidade do conxunto mentres que se flexibilizan os usos. Este documento estará listo nun mes. E lembrarán que hai uns días desfalamos da preocupación dos veciños de Conxo ante a inminente xubilación da pediatra do seu centro de saúde. Os residentes temían que esa praza non fora coberta, pero a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago vende asegurarlle a Asociación Conxo Aberto que non hai motivos para ese temor. A Asociación Conxo Aberto presentara diante da Consellería de Sanidade un escrito preocupándose por este asunto. O xerente da Xerencia Integrada de Santiago puxose en contacto co colectivo para concertar unha entrevista cos veciños que xa se celebrou no Hospital Clínico. Nese encontro, xerente asegurou a asociación que se vai manter o servizo de pediatría no Centro de Saúde de Conxo, con independencia da situación laboral da titular actual desa praza, e que, segundo os datos da propia xerencia, a ratio de nenos que se benefician dese servizo mesmo se viu incrementada no último ano, que xustifica o mantemento da área de pediatría no Centro de Saúde de Conxo. Imos agora ata a Universidade de Santiago, que inicia a época de exames. Como é habitual nestas datas, os representantes dos estudantes denunciaron a falta de prazas nas bibliotecas que lles facilitan o estudo aos universitarios. As queixas mesmo motivaron o peche dos alumnos. O reitor Juan Casares asegura que se cumprirá o compromiso de reforzar a apertura de espazos para estudar en época de exames. Mañá e pasado habilitaránse xa novos espazos para paliar o overbooking dos últimos días. Así abrirá a Biblioteca de Filosofía en unha aula de lectura da Facultade de Dereito, que suman en total 200 postos. Esta oferta sumarase ás 955 prazas da Biblioteca Concepción Arenal e ás 355 da Facultade de Ciencias Económicas. Estes centros abren de luns a venres de 8:30 da mañá a 3 da madrugada e a partir das 10 da mañá nas fins de semana. A Universidade vai levar a cabo un estrito control da ocupación das bibliotecas con horario extraordinario en época de exames. En función dos datos, decidirase a posible apertura de novos espazos. Entre os campus de Santiago e Lugo, a Universidade de Santiago oferta 6.500 postos de lectura. Imos a chegarse a algunhas propostas para o seu tempo de ocio na nosa axenda cultural. Coñecemos tamén cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. A información vennos dende Meteo Galicia.
Pedras de Santiago, ofrécelle a Información do Tempo. Un centro de baixas presións deixaranos mañá ceos anubrados con chuvias máis fortes canto máis ao norte. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán fortes do norte. No domingo os ceos estarán anubrados con chuvias dispersas e ocasionais nas primeiras horas e máis generalizadas durante a tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán moderados do oeste pola mañá e do suroeste pola tarde. Para o luns agárdanse ceos anubrados e chuvias ocasionais pola mañá e máis generalizadas pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do oeste noroeste pola mañá e do sudoeste pola tarde. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias máis frecuentes pola mañá. Os ventos soprarán fortes do norte e as temperaturas baixarán. Así acadaránse máximas de 11 graus e a mínima será de 6. No domingo os ceos estarán cubertos con chuvias que serán frecuentes durante toda a xornada. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do leste pola tarde. As temperaturas volverán baixar. Para o luns agárdanse ceos con intervalos anubrados pola mañá e máis cubertos e con chuvias pola tarde. O vento será frouxo do nordeste pola mañá e do leste pola tarde. As temperaturas descenderán con máximas de 9 graus e mínimas de 5. Pedras de Santiago ofreceulle a Información do Tempo. A Información do Tempo remata as novas. Lembren que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego Nós. Volvemos con máis novas o luns a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.